de realidade. Vexo a veces no leito onde me deito, onde descansa o guerreiro engruñado para ver todo o que me queda por facer. A señora da gabaña desconsolada esperará a rematar las liñas trazadas que converxen nas miradas do que nunca, nunca, nunca ha de rematar. Non deixo de pensar que pode ser calquer día. Non me esquenzo xamais daquela ventana que abría para o exterior, para o exterior. Todos os días vivo buscando esa utopía, na escuridade, no tacto, en todo